pois o que nos incitou a solicitar axuda para que podamos ter un pouco máis de espacio, porque a panadería que tiñamos abaixo quedábanos un pouco corta. As condicións e o salario que dan, que é unha base moi importante para poder facer a obra. Pois influiu moi positivamente, porque sin esa axuda non poderamos haber feito isto ou esperaríamos uns anos para poder ampliar o sector. Dende logo que sí, porque con esta iniciativa podemos ampliar os nosos locales, acoller máis xente a traballar. Sí que é unha boa iniciativa, dende logo que sí.